Acabamos de ver o vídeo documental que recolle o que sucedeu ese 25 de novembro en 10 concellos da provincia de Pontevedra, un deles Redondela, onde acollestedes a Anxela Blanco, que, bueno, xunto con ese acto central da Praza da Peregrina que víamos, ¿no?, en Pontevedra, e outros 10 concellos máis, donde se visibilizaron o traballo das artistas, donde se visibilizou esta lacra que temos na sociedade, que é a violencia machista, que nos afecta absolutamente a todos, que é unha cuestión de educación, de futuro, e dun futuro neste momento complicado, porque as estadísticas non nos están amosando que nada este a mudar, non? Neste caso, gustaríame comezar tamén dando as gracias á Deputación de Pontevedra, porque viabiliza, visibiliza, fai posible este tipo de proxectos que fan que non solamente se faga un inciso, unha énfase nese 25 de novembro, o Día Internacional contra a Violencia de Xénero, senón que esa loita se está estendendo ao longo de todo este ano, finalizando en novembro en Vigo un ano enteiro de proxecto. A loita non pode ser un só día, non pode ser unha efeméride, ten que ser 365 días ao ano e ten que ser dende a sociedade, dende os espazos públicos e neste caso tamén desde a arte comprometida. 11 artistas foron as totais que formaron parte deste proxecto, pero non tería sido posible se non fora porque en cada un dos concellos houve unha chea de corporacións, de técnicos do CIM, de concelleiras e concelleiros, de alcaldes e alcaldesas que se comprometeron, que acolleron, que posibilitaron que eses artistas chegaran a facer esas accións en público e facelas en vivo, non? Pero sobre todo, toda a cidadanía que participou dun xeito activo nesa xornada. Dende mozos e mozas de un montón de concellos, colectivos de maiores, asociacións, todo un tecido social que entende que esta é unha loita de todos. Por iso, agradecervos hoxe a todas e a todos que estedes hoxe aquí connosco, agradecer á Corporación de Redondela todo o apoio, a Diputación por seguir facendo posible cada un destes escaños, desta loita que levamos case xa 7 meses, 6 exposicións xa montadas e que todavía quedan moitas por facer. Me gustaría tamén agradecer a outras persoas que están detrás deste proxecto, por exemplo, a figura de Íñigo Rodríguez, fundamental, a área de igualdade, Lucía Muradas, Isaura Belairas e, por suposto, a presidenta Carmela Silva por todo o seu empeño en visibilizar este problema que é de todos. Moitas gracias. Bueno, pois moi bons días tamén a todas e a todos, veciños, amigas, membros de asociacións, membros e traballadoras do CIN de aquí de Redondela, presidenta da Diputación, concelleiros, concelleiras, alcalde. Hoxe é un día tamén importante dende o punto de vista para o noso concello, porque o traer esta exposición aquí a Redondela, como a noutros outros 9, nos que se vai levar para que a xente poida reaccionar e reflexionar sobre este problema, convírtenos tamén en peza importante e en parte importante da loita contra a violencia machista, a violencia contra as mulleres e a violencia que se fai nos fogares tamén, pois non somente coas mulleres, senón coas persoas que dependen, maiores e menores. Redondela, ten dende fai moitos anos xa un referente aquí, que é o Centro de Información á Muller, próximo, cercano, agarimoso e atento sempre co tecido asociativo, tamén coas mulleres individuais, cos problemas familiares, e que fai un traballo de prevención moi activa para tratar de minimizar dentro das nosas posibilidades os problemas e as consecuencias que pensamos que é realmente o importante. Son importantes, por suposto, ter solucións, ter campañas, ter sensibilización, pero é fundamental e é moi importante facer prevención. Aquí en Redondela é un traballo que se leva facendo, como digo xa, moitos anos. Na miña responsabilidade continúase facendo e estamos tratando de chegar cada vez máis, un poquinho máis lonxe, e quero agradecer dende aquí o apoio que temos dende as institucións, neste caso, Diputación, Concello, Xunta de Galicia tamén, e a implicación de moitas outras persoas que fan un traballo que a veces non se ve, pero que a nós nos axuda moito en determinados casos que son moi complexos. Falar desta exposición é falar de colaboración, é falar de axuda entre todos e todas para darlle unha reflexión e darlle tamén a xente ese poder de mirar cara a cara e cos ollos ben abertos o que está pasando ao noso redor que a veces non queremos ver, é así. Este é un problema que moitas de nós e moitos de nós
pois non queremos ver, témolo aí e negámonos a recoñecelo, e, bueno, é un xeito que nos aquí en Redondela agradecemos moitísimo de poder, unha vez máis, poñelo pois frente aos veciños e veciñas para que entendan que isto non rematou, que temos que seguir traballando e arropándonos entre todas as administracións cara adiante e, por suposto, non dar un só paso atrás. Tolerancia cero e non queremos pois máis violencia contra as mulleres e a todas as súas consecuencias. Voulle parar a palabra a presidenta da Deputación e moitísimas gracias de novo a todos e todas. Esperemos que veñan moitísimos veciños e veciñas a disfrutar e a sensibilizarse co contido desta preciosa exposición. Gracias. Bos días a todas e a todos. Eu teño que comenzar dicindo que me sinto indignada. Cada día, enfadada. Cada día, incomprensiblemente afectada porque se sigan asesinando a mulleres. As cousas hai que chamalas polo seu nome. O ano pasado, 59 mulleres foron asesinadas. 59 mulleres. Este ano van xa 22 e 3 máis que está sendo investigado si é violencia de xénero. Eu estou segura que se van a sumar eses 3 casos e teremos a principios de xullo do 2016 25 mulleres máis asesinadas. Centenares de mulleres nos últimos anos asasinadas polo simple feito de ser mulleres. É violencia contra as mulleres. Eu creo que nos temos que indignar como sociedade. Creo que temos que poñerlle palabras a tanta dor como padecen tantas miles de mulleres na nosa provincia, na nosa comunidade, no noso país, que non podemos miralo como datos fríos. Detrás desas 59 mulleres do 2015 asesinadas, das 25 asesinadas en este 2016, hai vidas, hai nomes, apelidos, hai un enorme sufrimento. Cada vez que se maltrata a unha muller ou se asasina a unha muller, todas e todos nos temos que sentir compelidos. Non pode ser un minuto de silencio máis en cada asesinato. Ten que ser unha loita prioritaria das administracións públicas, porque isto é terrorismo machista. Se asesina ás mulleres. É necesario, é fundamental que haxa un grande pacto de Estado contra esta terrible laca social.